Hai veces que non sabes cal é a mellor forma de protexer a túa lingua. Hai veces que dis está ben isto que facemos aquí, de isto de franquismo galego, de impoñer desta maneira. De verdade a xente admite esas cousas e di, claro que sí, el gallego es mi lengua e la hablaré. Pois a verdade a veces dá que pensar, e sobre todo con estas noticias que vos veño comentar. Podémonos plantexar que quizáis a Xunta pois igual é un pouco inactiva no tema este de defender o galego, pero aconteceu unha cousa que a deixou de poli bueno, e é que o TikTok, a rede social de moda que está nun total auxe, rexeitou promocionar unha campaña feita pola Xunta de Galicia para por darlle un pouco de pulo dun xeito quizáis non moi adecuado aos eventos culturais que están vendose afectados pola pandemia. Efectivamente, TikTok rexeitou esa campaña e incluso fixo caso omiso das diversas cartas que o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, enviou á súa sede aquí en España dicindo que a galega é unha lingua tan oficial como o castelán. Entón, claro, isto nos indigna a todos, é lóxico. Non é tampouco a única rede social que deixa a nosa lingua un pouco de lado, nin tampouco será a última. Ademais, que as campañas que moitas veces non teñen apoio da Xunta e non chegan a nada, e despois as que o teñen, por nimio que sexa, se non teñen un papel, mover un dedo do Estado, tamén a Xunta non ten as competencias para facer que a lingua galega pois teña ese espazo, non? E entón tamén despois plantexaste unha cousa que é que espazo temos nós máis alá do noso Estado español? Cal? Despois de queixarnos de que esta lingua galega teria que ter visibilidade en Facebook, en Google, en TikTok, en Twitter, en todas as redes, e incluso, por que non, na Unión Europea, onde as linguas cooficiais tan oficiais como o castelán do Estado non teñen un carácter oficial, pois tamén nos gustaría que estuvesen aí presentes, non? Entón aquí eu vi un tuit hoxe que igual ten menos importancia da que lle estou dando, que seguramente, igual, non sei, dunha proposta destas que se fan en change.org, aí podes deducir incluso a importancia, que dicía que nosos galegos xa a nosa lingua xa é oficial na Unión Europea, pois, referíndonos ao tema de que o portugués é oficial, non? Pero que tiñamos que ser solidarios e promover unha proposta para que o Estado defendera que euskera e catalán como o galego estuvesen presentes como oficiais na Unión Europea. E entón é cando tú te preguntas, vale, por moito que tú simpatices co tema do reintegracionismo, de que o portugués é cercanísimo, incluso parte dunha mesma lingua, pero tanto como para invisibilizar o propio galego e o seu nome e dicir que está presente na Unión Europea a través do portugués. Non sei, quero dicir, isto é unha pequena reflexión e quero que a miña sección sexa para que nos comentarios deixedes opinións vosas. Esta é a forma de defender o galego? A Unión Europea xa coñece o galego? Sabe de que está falando cando falamos nós? Ou é que o portugués quizáis ten menos que ver a día de hoxe do que nos gustaría? Bueno, por nada, esta era a pequena reflexión. Tamén a do TikTok que non nos fai en reverendo caso. Facebook que incluso nesta campaña electoral pasada das galegas rexeitou moitos anuncios feitos en galego. E nada, pois un treito que nos queda por recorrer. E tamén plantexarnos cales son as mellores formas de defender a nosa lingua. Si igual hai que deixar militar tanto e evitar que a Martín Sorga se lle caia o baile. Imos con un novo episodio de Parol. Si sacáis uno, patáis con nosotros. Yo soy el alcalde. ¿Cómo te apellidas? Jacome. Jacome, sí. Ah, muy bien. O sea, para trabajar en la Diputación es tan importante estar preparado como tener amigos en el PP. Más bien lo segundo que lo primero. Vamos a contratar a orquesta e que vayan tomar un pinche. Tú flipas, nena, tú flipas. ¡Te teño que decir!
Moi ben, Martín, que tal? Moi ben, Iván, moi ben ti, da gusto... Crees que me liai un pouquiño? Non, Crees que me liai un pouquiño? non. Se queres podes seguir falando. É que eu simplemente dando No. voltas así o boli e recollendo do chao, eu xa son feliz. Compartindo estes Da minutos paso- contigo, xa son feliz. Es que... Grazas. Escoita. Que? Perdón? Aí está. Pois sí, fillo, sí. Mastigadiño, como sempre me gusta a mí. Que temos? Ben chopeadito, bien fresco, De que ¿no? temos que falar? Pois obviamente temos que falar do cupo COVID, cupo Ourense, a primeira random que pille. Pois moi ben, falamos do cupo COVID nos diario, ben nos narra a situación dicindo que os novos casos de os novos casos da COVID estabilízanse, o que fai descender progresivamente a presión e pois por consecuente xa se comeza a falar de aliviar as distintas medidas, algo que a min personalmente pois nunca me interesa porque sempre acabas entrando no ciclo de sempre. No cupo da cidade de Ourense, pois quen é de Ourense, quen deu un paseo pola zona do hospital. Sabes que é a terceira cidade de Galicia, non? Cal, Ourense. obviamente. Seré a primeira, pero sí, digamos que é a terceira. Digamos que é a terceira. Adiante, se continúa. Pois quen se pasou estes días pola zona do hospital, pois pode apreciar de que as rúas estáse arreglando como xa se fixo hai uns meses noutras zonas de Ourense, e como parece ser que comezará a moverse o asunto e ser o habitual. Entón, pois nada, jácome un saúdo e un quis pa ti, porque eran horas, pero bueno, que siga. E por último, pois obviamente a noticia random, non sei se foi onte ou antes de onte saía a noticia de que pois se quere facer o himno do centenario do Celta, e quen sae aquí á palestra? Podría ser King África. Pois sí, porque está bastante ligado a Galicia, pero non, é outro que está moi ligado a Galicia tamén, non é outro que Zetangana. Agora cálome, a musiquiña sube un pouco e Agora comentamos eso de Zetangana. A verdade é que hai chicha hoxe. Eu traio a noticia do día que me costou encontrar en todos os xornais galegos e de fora, pero bastante. De feito, está moi abaixo da portada da Voz de Galicia, e é que o rover Perseverance da NASA xa está en Marte para buscar a vida. El rover Perseverance llegó al cráter Jezero de Marte este 18 de febrero a las 8:55, según lo previsto, informou la NASA. Estuve vendo en directo tamén o noso amigo Naturiza, que podedelo ver que está fai directos a menudo, unha pequena recomendación solta. Bueno, quizá barallemos un pouco de que nos importa a nós isto moitísimo, nos afecta na nosa vida diaria, quizá un pouquiño sí, verémoslo. Tamén un titular, claro, esta destas noticias do Faro de Vigo que non podes ver, quero dicir, non me fai falta, é un titular que a mí me gustou moitísimo, entón quizá non de chicha, quizá non o comentemos moito, pero a min eu quero dicir que empresas de Mos amenazan con irse a Portugal por la subida abusiva del alquiler. Todo o mundo sabe do poder persuasivo que teñen as empresas de Mos. Claro, eu imagino a un grupo de persoas de Mos que teñen eu que sei, unha franquicia de reparación de coches, outro ten que sei, calquera carallada, con coitelos e indo ao Concello de Mos e o alcalde, perdón, é unha cousa que eu non teño competencias, non teño que dicir aquí. Nada, fíxome un pouco de graza o tema de que a xente de Mos, moi respetable, sí. amenace con irse a Portugal, porque a subida abusiva do alquiler de Mos está patente, algo que se fala. A parte desto, pois tamén un tema que non se está dando moito bombo, pero que está aí, e é que Meirás entre a inadmisible indemnización ao Franco e a renuncia do Estado a litigar no Supremo. Claro que todas as reformas que fixeron os Franco ca xente con los gemelos de Divinity, esta xentiña, hai que pagar. Quer decir, que a esa xentiña hai que darlle unha indemnización, un algo, carai. Que menos. Joder, que cambiaron o Roca, pois vamos a ver, o Roca, inda que tuvo un par de usos pola señora Franco, eu que sei, por calquera, quer decir, eso limpouse, eso hai que pagarlo, quer decir, a fondo. E nada, pois esas son as miñas noticias.
que hoxe tirei máis polo humor que por outra cousa, pero fíxeme, parecíame necesario. Interesante a semana. A verdade que ahora na barallada... Sí, xa o temos na puta cara. Está por aí. Efectivamente, a barallada xa temos na puta cara. A verdade que é unha semaniña interesante, non? Esta semaniña de fin de entroido que ten cousiñas moi divertidas. Se queres... Ti non trouxeches nada de cupo COVID, verdad? Sou eu. Na verdade é que non iba a traer o tema podemos despachar. Non. Seguimos como destroido, despachamos o COVID e despois xa comezamos ca carallada. Que pasa? Que obviamente as medidas que se teñen tomado nas últimas semanas e nos últimos meses, pois vaya, que sorpresa, recóllenos máis na casa, recóllenos máis na nosa contorna e pero baixan os casos, pero isto é unha bomba, pero como non se soubo antes? Como non veo un experto aquí a dicirnos mirade, se cada un está na súa puta casa e sae por necesario, cousa baixa. Isto é unha bomba. A NASA está indo a Marte cando podíamos estar metidos na casa e quedábamos en pandemia. Que non fa falta ir a ningún lado. Pero claro, entón con isto xa bromas aparte, pois xa hoxe, penso que foi hoxe, xa dixo Feijóo, bueno, che decimos que a hostalaría pois para a semana que ven podemos comezar a... É que xa estamos outra vez. Unha semaniña máis. Xa estamos outra vez, claro, é que se estira un pouco a xunta, delle uns miles de euros se tirai, delle uns dineros aí, porque senón volvemos ao de sempre e acabaremos na campaña, como xa comentaba moitísima xente, de salvar os pasos de Semana Santa, porque, por favor, é que de verdade, que coraje, xa que nombramos os pasos, que coraje, porque imos volver, imos coller a roda, ímonos montar outra vez arriba, imos outra vez outro repunte, así, e un xa comeza a tomalo. É que, en canto a hostalería, cousa que eu estou moi en contra desta línea editorial de todos os medios de dar a hostalería un papel principal cando hai moitos ámbitos nos que a falta de traballo é tal como na hostalería o maior. Sí. A cousa que fan máis ruido. E o tema, eu se lle poido recoñecer algo aos hostaleiros galegos, é que acompaño no sentimento porque esta semana os hostaleiros madrileños fixeron, bueno, unha proposta que fixeron unha demanda de que o Estado debíase indemnizar porque polas pérdidas que tuveron. Hai que darse conta que en Madrid, comparado con Galicia e con outros lugares do resto de España, non houbo un peche da hostalería como tal. Madrid non hai COVID. Madrid non hai bicho. Madrid non hai bicho. É que tal cual, é que dá cousa velo, parece que só en Valencia, en Galicia, en 4 sitios máis onde están as restriccións. E en Madrid non hai bicho. A vida que, claro, hai que decir, nas cidades, todo o mundo sabe que nas cidades igual tiñámonos que meter nunha ciudad grande, Martín, para que non houbese bicho. É o futuro, dis. É o futuro, efectivamente. Pode ser. Nada, é a cousa. Quería decir eso, que os hostaleiros daqui de Galicia de outros lados deben estar fervendo a sangue vendo a outros reclamando cando puideron traballar moito máis que eles. Vamos. Sí. Todo isto dicindo que a hostalería creo que non é o sector máis afectado pola pandemia. No. Punto. Para min é eso. Para min é así. Sí. Compartimos. Moi ben. Que veña quen sexa aquí e que nos partimos a cara. Un par de hostias. Vamos a UCI e xa volveremos a ver programa cando sexa. E xa está. De paro a la UCI. Efectivamente. Veña, pues que despachamos ahora? Que despachamos? Eu que sei, despachamos Ourense. Despachamos cidade de Ourense. Venga, Ourense. Ramón Puga. Ramón Puga, que nos gusta a nós, que, pois, Gonzalito que dixo, bueno, pois, vamos a tirar aquí de... Estaba o señor Javier Bolaño retransmitindo o caos das obras. Correcto. Pues Gonzalito dixo, bueno, ya está bien, vamos a tirar de... Un saúdo, Javi. Un kiss. Vamos a tirar de talonario e vamos a arreglar el que dicía outro día, non? Que a súa rúa que parecía Sarajevo, ou que era peor que Sarajevo, que casualidade xusta. A súa rúa que xa non é transitable por coches, a gas, os pequenos garaxes que teñen por aí, pero é certo que comezou o home, el comezou a arreglar as rúas, que tamén, que queres que che diga, non sei até que punto, porque non lle debe faltar moito para estar a rúa ben arregladiña, non sei, nun día
non sei até que punto eso non é a medio prazo máis chapuza que arreglo. Non? Si arreglas a calle rápido, Claro, sí. as cousas... E unha rúa que teña un tránsito, por eso eu creo que están facendo ben, no tempo lle están botando a Marcelo Macías, que a ver como queda eso, non sei. Sí. É que tampouco sei o proceder do tema, non lle estou aí mirando a obra todo o día, pero Xa, eu nestes tempos está de obra tardando. pasei unha vez. Tampouco Sí, tal. home, hai moita xente moito máis afectada, tamén alternativa, pasou se xente Ourense, os que non poder saltar, eu que sei, un minutiño para diante. No, menos, sempre As alternativas a Marcelo Macías son poucas e non moi accesibles en certa medida. Entón, pois, hai que dar moita volta, tal e cual, e esa é a cousa. Pero estañlle botando tempo e debían botarlle todo o tempo e todo o que puidesen para que quede ben, porque esa rúa que non se pode andar cortando cada 2x3 como se ten feito moitas veces. Esa rúa é de un tránsito tremendo, entón, pois, hai que cuidala, como moitas outras. Claro. Por exemplo, Non metemos... somos urbanistas tampouco. Non, somos xente que fala sen saber de nada, pero que nos gusta falar sen saber de nada. E basicamente temos o exemplo da zona do acceso á autovía no Couto, que tamén era unha zona que estaba de puta pena e que arreglaron hai uns poucos meses. Home, eu penso que de momento aguanta ben, que zona de moito tránsito, penso que se arreglaron ben. A ver esta do hospital como queda. Pero bueno, que teñen traballo porque mismamente a Saínza pois é un camiño de pochancas tamén que dá gusto. E bueno, no meu a Saínza porque é a que está máis cercana tamén ao hospital, que está de pena, pero en xeral pois está todo Ourense jodido. E lía na región que lle botaban merda ao Jácome, que todo era tarde por culpa de Jácome, porque tiña que ter presentado os proxectos o 31 de decembro e non o fixo, non lle deu tempo. Pois non sei, se prefiren a Jesusito Vázquez alcalde, pois tampouco é que fose moitísimo mellor. Jesusito Vázquez alcalde, o único que fixo relativo ás carreteras pois foi colocar xusto os contenedores do lixo nos pasos de peóns para que non vexas a xente cruzar. Eso foi o que fixo Jesusito, non? Por decir algo destacable, que eso sempre está ben. Para xente menor de 10 anos está fantástico. Entón, sí, para que crucen a gusto. Porque lle gustan ir detrás de balóns, sair dun contenedor, pois, que non se espera. Que non lle apetece un frenazo ás 8 da mañá ben dormido e tú, pois, un bo frenazo. Sí, un bo frenazo aí, deixando os dentes no volante. Pero bueno, cousas que pa diante, Gonzalito, home, que xa as fixaches peores, con calma, non hai presa tampouco para arreglar as rúas. Xa as fixaches peores. Xa as fixaches, é certo, non? Igual que lle damos paus, tamén lle damos un pouquiño de cariño. Pois veña, pa diante, que hai que arreglar esta cidade, que a verdade é que está un pouco na merda. Bueno, a ver, por vamos despachar o tema Marte. Tema espazo, sempre gusta. En xeral, tema espazo que é unha cousa abarcable, non? Claro. Tema espazo que ainda temos menos idea do que falamos antes, pero sempre está guai, sempre está guai. Pois mira, todo o que teño que dicir sobre este tema, porque, bueno, levar un robot a É que me gustou moito o aterrizaje. Moi ben o aterrizaje, moi ben. Esa foto en branco e negro cun ollo de pez, está fantástica. Eu teño dúas preguntas. Si Naturiza nos está vendo, quizáis estar vendo. Que nos berre ahora. Cando vexa o programa que nos berra. Respóndenos onde queiras, ou por privado, se che dá gana. Por que non é posible levar a Marte... E isto digo en serio, quero decir, non é unha pregunta en plan reclamación a NASA que o que quera eu vou decir. Por que non é posible levar a Marte unhas cámaras de mellor calidad? Quero decir, porque ao final chegan ali e a foto que vemos igual tamén era a que podían retransmitir no momento e ten millores, igual non o sei. É unha pregunta que eu digo. Vai haber fotos de putanai de Marte? Esa é a pregunta que eu teño. O home vai botar selfies o Perseverance? Está ali para eso? Preguntitas. E aparte de eso que onte, curioso porque a NASA e que, bueno, que ten o seu equipo audiovisual algo que emite, bueno, as cousas que lle interesen e o que queira divulgar, non? Pois inauguraron cunha emisión en directo o canal de NASA en español. Ollo. É curioso o tema este de como de importante comunidade hispana en Estados Unidos como para que xa, incluso a NASA, pois xa diga, oye, hai unha gran parte de xente en Estados Unidos e no mundo tamén, claro, que fala esta lingua, sobre todo, quero dicir, falando de Estados Unidos, onde cada vez é máis palpable que hai unha minoría moi mayoritaria, digo, tampouco llevamos a
bueno, pues vamos a Claro, que ao dar final un canal para eles. son feitos que nos interesan a todos. Igual que poden facer un canal pa Mongolia. Eso son feitos que ao final que sí, levan eles porque abanderados americanos, somos buenírrimos en todos, pero ao final, pues ao final é cultura que interesa saber e interesa a todo o mundo estar posto neso. Eu non sei por qué, pero pensei que sería a ESA ou como sempre a NASA dixen, vou ter un pouco de fe de que fose a ESA, a Axencia Europea, pero non, Pero non lo que foi. sexa, Non, deste caso non Por lo foi. que sexa, non somos... Non foi. Non tenemos barras estrella ni nada. Dicía, iba a sacar unha noticia da Sputnik, da vacina rusa, que me gustou moito unha frase que se retuiteou moito de Pedro Duque, o ministro de Ciencia, ex astronauta, igual despois aos 60 apetece volver á Estación Espacial de novo, non o sei. Igual un viaxeciño sempre se fai. Xa la un de Pero parola, desde a que dixo Nación Internacional. Sí, fantástico. Uh-huh. Que dixo que si se subiu a un cohete ruso, por que non iba inyectarse a vacina rusa? Digo, Bueno, era esta pequena sí. apreciación. Vale, vamos a ir E ti lanzabas, 20 minutos. E ti lanzabas unha cuestión. A cuestión Unha de cuestión. por que non se podía retransmitir esos feitos cunha maior calidade, cal era o motivo. E eu teño outra pregunta pa ti, e, bueno, en xeral va xente, porque este é un pasiño máis cerca, no que supoño que o que se pretende conseguir é unha viaxe tripulada. Ti pensas que Iván Iglesias e Martín Sorga van ver unha viaxe tripulada a Marte? Antes de que nos espichemos, desaparezamos deste plano da realidade. Esperando, Ti pensas que o desexando, imos ver? con sorte, que a nosa vida chegará máis alá dos 80 anos. Eu creo que incluso antes, incluso a metade, eu creo que Ti sí. pensas que... Decía Eu tamén, neste eu directo penso que que foi non. este directo foi un programa de varias cousas, de moitas entrevistas a xente que traballou no proxecto, tamén moitos españoles. Pois salía un que dicía que viaxes tripulados igual veremos, pero na década dos 40. Entón, Pois tampouco é... igual que cando teñamos 45 anos, pois igual si que hai un viaxe tripulado. Pois a mellor facemos un de parola camiño a Marte. Un de parola Pois especial Pois nese mira, momento. pois a mellor... No, pero un de parola especial Igual- aquí dentro da miña puta casa si podemos facer. Sí. Sí, no, sí, sin dúbida. Igual hará 10 anos que igual non facemos de parola por cousas varias. Pero hai que facemos outras volver. Cousas, The hai que volver Return. por ese. Prometemos agora mesmo que si pechemos cando pechemos de parola, que non será o peche Eu da firmo, nosa amizade, eso nunca. Eu firmo, A nosa que- amizade xa pechou hai moito Na tempo. nosa amizade xa... Efectivamente. Todo o mundo sabe, isto Todo xa o non mundo é sabe, segredo. ¿no? Agora estamos no rindo, pero en realidade estou me cagando no tonto que é, somos unha panda de payasos. Pero sí, firmo cho, Sí, é un plan vaya- bastante bonito. Daqui a Vaya- a 20 vaya asco anos, facer o programa. coller as mesmas cámaras, desempolvar as mesmas cámaras que estarán mortas do asco nun caixón e diremos, Estaremos xa no 12K, diremos- bueno, no 16K, non sei, non? a ver como se enchufaba esta merda, tal, Iván, Ei, meu, que tal, como que estamos? chegaron. Ao final, Farémolo en castelán porque o galego xa non existirá. porque xa estará morto, claro. Xa Sí. estará morto. Ou falaremos De feito, un, incluso- un galego super arcaico que entenderemos ti e eu. E que seremos incluso, pero vamos, minoritarios como falar galego será como ser reintegracionista agora, que é unha cousa non minoritaria, pero que non fai unha gran maioría de xente. Sí. Pois ser galego como eso. Pois sí. Ou como falar pues, latín. Sí. O- Pero firmo No, xa. A ver. Pois sí, arrima pois sí. ese puño aí a esquina da Facemos túa, unha así, da túa ¿no? cousiña aí xusto. Aí está, moi ben, perfecto. Pois asinado, de parola por NASA, que serán os que cheguen de primeiros, obviamente, somos máquinas, e nada. No, eu creo que os chinos, cuidado. Chinocos. Sí, sí. Pero tamén, quen sexa, nós estaremos aquí Non para sei se está para moi metido contalo. neso, porque tampouco Non sei, o mellor van a publica moito, calada. pero- O mellor van a calada e din... Bueno, para rematar o Sí. tema este, que o van a calada os Sí, chinos. mellor van a calada. Que non está... E xa estamos en Nada, Júpiter, aí. Sí. O tema do Pazo, Ujú. bueno, a cousa que a polémica do Pazo xa sabedes todos e todas que pois que os Franco queren cobrar as reformas que se fixeron de expoliar o Pazo. O sea, tú roubas o Pazo, refórmalo, e despois cando o recuperan vía xustiza democrática, pois os que lle pertenceron, que neste caso o Estado, a Xunta ou quen fose, pois os Franco dicen, oye, vamos a ver, que nos, sí, roubámolo, sí, vale.
Pero Pero ainda encima que volo deixamos met- bonito, coño. metinlle unhas cortinas, derribei o muro este que non lle gustaba a ninguén, puxen unha cocina a salón, puxen fixen, eu que sei, un jacuzzi no baño do principal, pois vamos, a min que me ver dicindo. Deixámolo Pois, cuco. A min, Deixámolo cuco. que menos que Sí, sí, sí. pajarmo. Levaidio, Claro. pero pajaidemo que, claro. Claro, que un ten que vivir, Home, ¿no? Va, ao final pues é nada, así. caralla dar despois as empresas de Mos que queren marchar a... Claro, é que gustoume tanto o titular e non me din conta de que non se pode ler nada, só aquí a las empresas ubicadas en la zona de Montefaquiña, Montefaquiña. buen nome, en Mos, consideran abusivo el nuevo canon que les impone la comunidad de Montes de Tameiga. Ah, carallo, por el uso de los terrenos, de los que son propietarios de los comuneros desde hace 2 años por sentencia judicial. Mira tú, cousiñas. Bueno, pues que si alguien se quiere enterar, que nos lo diga y nos lo resuma después en un vídeo de Twitter si lle da gan. Si no, pues nada. Sí. hasta logo. Bueno, 25 minutos, podemos comentar Sí. por riba Zetangana. Zetangana, pois... Ah, sí, que- é verdad, sí. Xa saían o muro ao público moitos nomes de artistas galegos para facer ese himno do centenario do Celta e apareceu el Puchito que penso que os pais son de Vigo, os avós son de Vigo. Non lo sei. Son algo así. E dixo, ei, que pasa? Podo participar? E claro. A cousa é que responderon a un tuit de Radio Vigo. É curioso, resulta moi curioso porque Radio Vigo, Televigo fixen unhas prácticas na carreira. Bueno, estuvo ben, a gusto, unhas prácticas normales de cámara. E hai pouco vi que buscaban un community manager. Claro, tiña que vivir en Vigo, tal e cual, e buscaban alguén que lle dabas as redes para... É verdad que as redes tiñas un pouco, sobre todo en Twitter, un pouco baleiras, tal, que xerase interacción. E vendome por pensar que xusto ese tweet fose o dos primeiros deste community Pois manager. mira, tío, frotándose as muller mãos. ou home. Claro, eu dixen, hostia, este foi chegar a encher. Carallo, sí. E xa estarán os outros subindo yo o sueldo, bueno, igual non, pero de que contentos porque o community manager chegou e dixo, de que facemos quen fai aquí o himno? Vale, pois Iván Ferreiro, non sei que, e chega o Zetangana, Pois voulle poñer aquí o puto cebo, o Zetangana, que sei que lle vai molar, e picou. Sí, sí. Hostia, se picou. Despois aproveitou o Faro de Vigo e fixa noticias sobre eso, Toma sobre o aí. Zetangana que se... Toma aí. Entón non fixaron... Bueno, seguro que sacarían... Noticias boas saíron esta semana, verdad, Iván? Sí, Moi sí, boas sí. noticias. Sí, sí. Unha aperta a Javier, dende aquí, moi boas noticias. Javi, verdade. é verdade. Un fenómeno, efectivamente. Non me estaba enterando de referencia, pero Javi, gracias por la Pois entrevista. nós, que saímos nós, na puta voz de Galicia, pois xa está, claro que sí. Moi ben, non teño xa Martín me dixera fotocopiala porque non o teño físicamente, Sí, pero... teño aquí. Mira, teño Ensina. aquí. Sí, ensino. Aí vamos, claro que sí. Baixo presión, porque xa temos que ir a xogar o xoguiño das comarcas, pero Ah, sí. Sí. Hai no que facer curto. hai que facer... O se non, mira, bueno, recomendamos rápido despois. Eu xa Sí. teño que recomendar, pero en 2 segundos, Eso Ou nada. sei que, bueno, estou me cagando aquí en todo porque non... ves, eu sabía. Aquí están os chavalitos. Aí vai. Na edición de Orense, pois aí estamos. Pois nada, un pasiño máis cerca de ser o noso propio xefe, non? Algo así. un pasiño máis cerca. Fantástico. E nada. Bueno, vamos a Pois la ahora calamos a puta boca, sonamos que a sección de Martín Sorga, que nomeou dunha maneira fantásticamente, bueno, magistral. Ti saberás, porque eu non. Ben. Pois sí, amigos, sí. Xa contamos noticias moi divertidas, xa nos mostramos na Voz de Galicia como putos ególatras que somos, e agora imos xogar as comarcas, que xa pois é un apartado das comarcas que empezamos hai unhas poucas semanas. Comezamos con Ourense, se non recordas mal, que non sei se aprobaras, non recordo, tanto No. me dá, non aprobaras. Bueno, Non pois probei, non. hoxe temos unha segunda oportunidade e imos ás de Lugo. E en Lugo, que mira, é que iba a contar a miña vida, pero non vou contar a miña vida, que na universidade estamos traballando cun programa de tratamento de datos e información xeográfica e pois fixen un mapa, porque me apetecía, fixen un mapa de comarcas. Entón, imos a esta.
Ajá. E que pasa? Vouche a recordar, vou ser boa xente, vouche a recordar de norte a sur. Dividiches a Mariña en 3 ou non? Correcto. Vale. E vou de norte, o que de preciso. norte a sur, de oeste a leste. Temos Veña. a Mariña Occidental, a Central e a Oriental, temos a Terra Chá, temos Meira e temos a Fonsagrada, temos Lugo, temos Sarria e temos os Ancares, temos Ulloa, temos Chantada, a Terra de Lemos e Quiroga. Moi sinxelo, para toda a familia, verdade? Está Iván mirando po seu mapa de comarcas. Bueno, pois entón, traioche 6 comarcas, como sempre. Ei, foi por clase. Ei, vai. 6 delas. Temos 6 6 de 13, ou 6 povos. 6 povos, cada un da súa. Non repetimos. Non imos ás trangalladas nin ás historias. Entón, Bella. soltoche a primeira. Vamos a ser rápidos, E deposítote no chao do Pousadoiro. Aí está o tío. No chao do puto Pousadoiro. Isto é difícil, Aí está o tío. A cousa é... É que xa verás que non acerto ninguna, por vou dicir... Mal será. Douche Chao unha do pista. Pousadoiro. Douche unha A min pista. sona- Concello de Ribeira de Piquín. Ahora a cousa é que o mellor sae o concello no mapa, entón tampouco está... Non os vexo, non os vexo as ves. comarcas, Vale, pero os concellos non os dou Pois visto. aí o tes. Ribeira de Piquín, eso é... Ribeira de Piquín, exactamente. Eso é a Ulloa. Non. É Meira, é máis ben Meira. Pouquiño longe. Pero non pasa nada, Ainda queda. Imos a, se che parece, a Negueira. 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 Está que non está, É certo que Negueira está case que non está. Está na Terra Chá. Está que non está. Negueira está case que non está. Entón, se está que non está, Entón, o mellor é que... pode ser Quiroga. Por si está que non está, pode ser a parte de Quiroga que está metida en Ourense xa casi, ou que? Ou se non Fonsagrada, ali metida Pois en moi ben, Asturias. xa está. Non ando moi ben. Correcto. A Fonsagrada. Moi ben. Pois imos a Taboada. Que pin, que pan. Taboada. A verdade que eu cando vin Taboada dixen, sona bastante. Taboada sona bastante. Taboada soname a Quiroga, veña. Era sur, pero é Chantada. É Pero non pasa- chantada, sí. vaya home. Non pasa nada. Imos ben. Pois imos a Pobra do Brollón. Que este igual sabes Pobra cal é. do Brollón. Porque eu coñecía o sitio, non sabía en que comarca estaba, pero... A Pobra do Brollón. Pobra do Brollón. Que conexa. Seguimos por aí, Seguimos En por aí. Terra de Lemos. Pois moi ben. Fenómeno, Sí. claro que sí. Moi ben, pois quedanche dúas, estás a unha para probar. Porque este tío é un tío que sabe, este tío é un fenómeno. Pois imos a San Clodio. Se te parece ben. San Clodio. Se San parece Clodio Lugo. Marcamos Lugo seguro. Xa nomeamos con anterioridade, Veña, unha pistiña porque ao final sempre quero que ganes. Xa nomeamos con Xa anterioridade. nomeamos. Non vou dicir quen a nomeou, pero xa foi nomeada. Ti dirás. A Ulloa. Non. Quiroga. Quiroga, cona. Quiroga. Que rabia. Pois aí estamos. Iván pode reprobar a materia outra vez ou ben pode aprobala. Reprobar é sinónimo de suspender. Noutros idiomas sí, no noso non o sei, pero me gusta inventar. Entón, Bueno. imos, por último, meu ben querido amigo Iván, a ver se aprobas, suspendiches a comarca de Ourense, podes aprobar esta, e podes comezar comarca- a remontada pois do Mundial de Comarcas, non? Entón, eu collo o muñequiño de Iván do Street View e vou no depositar Sí. en Ourol. Vou no depositar en Ourol. Está na Mariña. Ollo? Ia che dar unha pista, pero xa non che dou. Non lle fai falta este tío. Este tío está loco, tío. Non Xa neces- por descartando un pouco que na Mariña non fomos nada, pero a Mariña é a ver. Mariña. Ajá. Cal é importante? Temos tempo, pensa. Temos tempo para recomendar.
Temos 10 minutos para recomendar aínda. Pensa con cabeciña. Non hai problema. Eu creo E vos que pensades? Podedes deixar nos comentarios. a Mariña Occidental. Iván, como ben escoitastes, marca Mariña Occidental. Sí. Eu xa puxen na miña libretiña cal é o resultado. Entón imos coller o meu mapiña, non? Xa que o fixen, sí, pois sí. imos Sí, lucir xa que porque ao final quedou moi bonito. Diseñador gráfico, si o son. Entón imos aquí, e como vedes, a Mariña Occidental pois está aquí nunha cor violeta, o número 1, e no Concello do Sur, que é limítrofe a Terra Chá, que non sei que concello é agora mesmo, a verdade, que me perdoe a xente de Lugo e todo o mundo en xeral, que me perdoe, non sei que concello é agora mesmo. Pero nese Concello Sur, que colinda coa Terra Chá, Sí. a Mariña Occidental, Sí. pois é basicamente onde está o Ourol. Moi ben, Iván. Moi ben. Fantástico! Aí está. Some un aplauso, pesome, claro que sí. Moi ben, un aplausiño e Venga, vamos está. directamente, Martín. Pois veña, Ou correndo, no? imos correndo. Sí, Correndo. Podemos ir. Co franquismo galego, onde impoñemos o galego fora xa o que dixen ao principio de plantexarse como, no, aquí impoñemos. Aquí Veña, imponse. ata agora. Pois sí, fillo, sí. Me recomendar cousas maravilosas. A ver, que tras? Queres que cho bote? Boto xa así. Pois mira, eu vou tirar de vou barrer pa casa. Sí. O martes de entroido, se non recordo mal, era o 16, non? Martes de entroido desta semana Uxe 19, non? que deixamos, penso que sí. Pois 19, estreábase en Telemiño Entroido, Antroido e Entrudio, que foi máis que reportaxe, foi un documental feito por os meus antigos compañeros de Telemiño, Laura Vázquez e Borja Carreiro, que basicamente no ano pasado fixeron unha ruta polos distintos entroidos pois que temos a sorte de poder disfrutar na provincia de Ourense, afondando un pouco pois nas súas tradicións, afondando un pouco nesas familias e como viven pois cada entroido de cada distinta zona, o que ten que ver cos seus traxes, cas súas vestimentas. É que ao final pois eu vin un cacho, ainda non o vin inteiro, pero teño ganas de velo todo do tirón, porque ao final é hora e media ou así, son menos de 2 horas, é un documental dos que a min personalmente ver todo o que envolve o universo do entroido en cada lugar, pois é super chulo de ver, é super interesante. E podedelo ver tanto na región, me parece, ou se non en Telemiño, buscades Entroido, Antroido, Entrudio, e aí o tedes. Está ben. Está moi ben. Tamén da región era o documental este do Reino Suo de Galicia, sabes que era? Que se emitiu na TVG, a horas intempestivas como suele pasar, e foi o máis visto do ano 2019 na web da TVG, unha locura. Pois foi producido, quizás o autor non levou todo o que... O autor foi Simón Casal, fillo de Pancho Casal, ex-candidato da Marea Galeguista de Marea, non? Fixo todo el, basicamente. E ao parecer todo o que gañou a región con eso, pois non se viu revertido no que recibiu Simón, pero estos son cousiñas. Non o viu, non o cheirou, ao parecer, non. Algo cheirou, cheirou, pero pero todo o que debería. En proporción non foi, bueno. Isto é algo que eu revelo das miñas fontes, As miñas fontes de Pois Burgas. cousiñas. Moi ben, que boto de menos unhas termiñas, Iso que non son o máis fan delas, pero... Non estou cada semana nas termas, pero de cando en vez, pois, non sei, non lle digo non. A miña recomendación é o último videoclip de Berto, por que non? É verdade, é certo que non recomendaras. Pois sí, estaba. E punto. É bonito, E 40 minutiños, 40 minutos e Bo 30 traballo. segundos, acabamos agora, Martín. 40 minutiños,
Podemos acabar. Aí de nas recomendacións. Pero bueno, sen antes dicir, aproveitando que temos tempo, que Ajá. estamos en todas as redes como de_parola. Eso é certo. Cada vez máis redes, cada vez levando a nosa merda por máis sitios Sí. posibles. Estamos en Twitter, estamos en Ajá, Instagram, ajá. estamos en TikTok, estamos Ajá. en Twitch, aquí. E vamos a abrir Ollo, en breves en brevas. a nova canle propia de Parola. Ata agora estamos vindo no meu, que se vos queredes quedar a ver algo do que hai, pois tamén está ben, pero Sí. de Parola merece un sitio de seu. Houve un debate aquí no seno de Parola, no seo de Parola sobre o Hubo tema, hostias. Chegamos ás Hubo maus. hostias, hostias, como se sabe que a nosa relación é un pouco, Sí, bueno, hubo hostias. Pero, bueno, como sempre. pero ao final acabou gañando a versión do fai falla unha canle propia de Parola e idevos indo e suscribíndoos para bueno, irémoslo repetindo moito Sí, xa porque ponemos os isto, links por cambiar aí. cambiar a canle nunca é fácil porque hai que levar a toda a xente para que se acostume a ir a tal, pero bueno, A toda a xente. a toda a Toda, xente. Toda. Hai que tamén é verdad que nós temos un Twitter e por onde entrader moitos, entón pois neso estamos tranquilos, pero Sí. hai. Todas as nosas redes son de_parola, tamén estamos en Twitch, facemos directos, caralladiñas, e o noso sí. Patreon tamén, É certo. onde nos podedes apoiar con 2 euriños, se queredes, podenos apoiar. Ou con Ou 150, ata Que tamén. eu non vos lo vou impedir. Se chegades Bueno, bueno, Martín. billetera un día, pamba, 150. E nós, moi felices. Nós moi felices, e tan felices, Sí. marchamos de Ico Vindeiro de Parola. Bicos a todos e todas. Cuidadevos.